Moi boas. Últimamente, porque son un lengoretas e colgo fotos de todos os traballos que vou facendo, me estades preguntando moitísimo sobre o pito galego. Eu nin sei, nin entendo, nin fago pito galego. Non teño, non fun á escola, non fun a ningún sitio, non teño plano ese pito galego. Non fago nada de pito galego. Teño un pito galego, eu merquei un pito galego, vale? Merqueillo a Beniqueima e fai un traballo espectacular, vale? E me gusta moito tocalo. Vale? Que ven sendo non o son, senón as notas dunha flauta rectificada. Vale? Unha flauta de pico, isto é un pito galego, isto é unha flauta de pico, pero son ambas flautas de pico. Eu non fago pito galego. Eu que fago? Eu collo esta flauta, pero claro, con esta flauta non lle podo quitar a boquilla, que é toda en un. Collo unha flauta de madeira boa, de boa calidade, e fago a rectificación da flauta, vale? O mismo que fago na flauta de plástico. Isto é un pito galego? Non, isto é unha flauta rectificada. Ok? Vale, que fago eu? Teño unha cabeza xitola e eu fago isto. Aproveito a cabeza da flauta rectificada e fabrico un tubo. En este caso fabriqueino para min, este pito meu, fabriqueino en buso. E, pois, chímpolle a cabeza da flauta rectificada, modifico algo a lengüeta para que me dé o aire que preciso para do, e teño unha flauta jachía de do. Isto é un pito galego? Non. É unha flauta rectificada en do. E eu chámolle flauta de disitación gaiteira jachía. Non me preguntar por pito galego, porque eu non fabrico pito galego. Flauta jachía en do. E en re, 2 en 1. Isto é o que fago eu. Veña, me aperta.